Xurxo Allán é un dos arqueólogos máis coñecidos de Galicia, pero tamén un dos menos convencionais, tanto polo seu carácter como polos seus innovadores métodos de traballo. Irreverente, rebelde e incómodo por poder, pero tamén divertido, brillante e profesional rigoroso, as súas investigacións foron abrindo camiños ata agora pouco explorados na arqueoloxía galega. Penso, por exemplo, na arqueoloxía social, en comunidade, ou en épocas como a Idade do Ferro, a Alta Idade Media, a arqueoloxía da guerrilla, da represión, ou mesmo a brillantes novas vías nas que é moi valente como a investigación arqueolóxica sobre a recente prostitución en Galicia. E sempre facendo desde unha perspectiva humanista que rebasa a estrita disciplina arqueolóxica e se interna na antropoloxía, na economía ou na literatura, porque Xurxo tamén ten un gran corazón de escritor. Cada vez interesa máis comprender como se van formando as persoas e como acumulan aprendizaxes, experiencias e saberes. Creo que son preguntas que nos imos facendo todos aqueles que estamos a piques de cumprir 50 anos, que o caso de Xurxo é máis de mí mesmo. E como con Allán me une unha amizade de décadas, teño bastante claro como foi o seu itinerario intelectual e por iso me parecía moi interesante que o puidera compartir convosco. Por iso quería que hoxe, na primeira das dúas charlas que imos manter, coñezades como foi nacendo unha das figuras máis destacadas da cultura galega actual. Así que imos comezar por onde compre, polo principio. Pois a min declarouseme un andazo, no ano concretamente, datación absoluta no ano 1987. A miña familia é da Pobra Brollón, do sur da provincia de Lugo. A miña mãe é unha parroquia que se chama Cireixa. E o meu pai, que era un galeguista tamén, cicloturista, pois levábame canda ele, eu iba ca bicicleta a Orbea, pequeniño, estou falando cando tiña 9, 10 anos. E íbamos sobre todo a ver igrexas románicas, castros, entón, bueno, aquilo era unha exploración continua. E no ano 87 ardeu o castro de San Lorenzo, o castro da miña parroquia, e aquela perspectiva impactoume moitísimo. Mesmo había unhas cóbregas gigantes ali, que a miña mãe, de feito, nos avisara de que había cóbregas e ali estaban, non? Levei un susto enorme. E a raíz de aí empezou a miña vocación arqueolóxica. En ese mesmo ano houve outras dúas casualidades. Unha, por iso valoro tanto a divulgación arqueolóxica, Antonio de la Peña Santos, nos vivíamos en Pontevedra, o meu pai era profesor ali, veu o meu colexio Álvaro Limeses, curiosamente, nese 1977, a dar unha charla de divulgación. Eu estaba en quinto de SB, unha cousa así, o sexto. Aparte Antonio de la Peña con esa pinta de arqueólogo que tiña, ¿no? Total. Con esa barba. Claro, ahora temos, eu que sei, o Dal Carbonell, ¿no? Así como icono, cosa da col, pero bueno, é certo que en Galicia aí la parte estaba moi presente, sempre estivo, ¿no? Nos medios. Moi ben o tipo que facer, realmente. Eu teño un par de imaxes dil, e despois o meu pai, a través dun contacto, pois levoume ás excavacións en Penalba, no Castro de Penalba, en Campo Lameiro, que estaban sendo excavadas por un arqueólogo practicante, Antonio Álvarez, e levoume ali a Penalba, así, acórdome das cuadrículas Willer e todo aquilo, entón aquilo se foi, sabes, chegar aí ao que a metodoloxía. O seguinte paso foi o meu pai comprou... O sea, que tiñas 12 anos, 11 anos. Sí, isto foi moi pequeno, sí, tiña 11 anos. O meu pai regaloume un par de libros clásicos de divulgación arqueolóxica, o de Vendala Galán de la arqueología, e outro un pouco máis tocho, pero de Almagro, de Introducción a la Prehistoria de la Arqueología de Campo. Acaso dicho, pai, regalouche un manual de arqueología de campo. Sí, o meu pai... Eu pensaba que empezaches con Ceu e Ceran ou así. No, Ceran apañeino despois por outro contacto, Arturo, que era un xubilado de Barcelona que veña a veranear a Cireixa, ese apañeino despois. Pero non, o meu pai orientóme bastante. O meu pai quería que eu fixera arquitectura. Estábamos moi obsesionados cos castelos medievais. Tiñamos os calendarios de Banco Pastor, de celulosas, de Ence, que tiña así as fotos dos castelos, estábamos moi envenenados. O meu pai creo que me quería meter máis cara a arquitectura, pero ao final se me declarou aí o andazo arqueolóxico e eso se foi totalmente imparable, vamos, até hoxe. Como foi a tua chegada á Facultade de Historia? Como era daquela? Pois foi bastante frustrante. Eu cheguei á facultade no ano 94, Liscando de Pontevedra, que era unha cidade invivible e agora un modelo de cidade urbana. Cheguei cando outro compañeiro do instituto, que é Rafael Rodríguez, que ti coñeces tamén, amigo que é arqueólogo da Diputación de Pontevedra. Os dous chegábamos ali para cumprir o soño, non? Lamentablemente, os poucos meses sabimos que aquilo xa non era o que era, porque a Facultade de Historia, ben sabes que era unha referencia nos 70, 80, pero foi bastante frustrante. De feito, tive unha crise aí importante en terceiro de carreira, que estive a piques de facerme modernista. Quería facer a típica tese de Escola de Anales da Terra de Lemos e tal. E aí tive outra revelación, teño que definir así, que foi cando me deu clase Felipe Criado.
estou falando do ano 97, Felipe Criado pues, chegaba ali con un computador, sabes, era un pouco como Robin Williams aí, subido aí, entón nos falaba eso de arqueoloxía internacional, ata daquela eran folios amarelos coas dimensións dos castros de Cubillas, isto é todo certo, non? Despois tiña un laboratorio de arqueoloxía, iba con... A palabra laboratorio, claro. Sí, a palabra laboratorio, non? Sí. Porque eu montar un laboratorio na casa de pequeno, coas papeletas de votar no Senado laranxas, dibuixaba un mapa de España romana e tal, e non puse laboratorio de arqueoloxía, e eu puse na habitación. Despois volví a vivir nesa casa e temos aí a miña compañera e eu pusemos laboratorio tamén de coña, recordando aquilo. Bueno, pois tiña un laboratorio, e levaba unha especie de zapatófono protomóvil, porque os equipos estaban, pois eso, facendo o seguimento da rede de gas en Vilalba, non sei que, un arqueólogo... Sí, hai que dicir que Felipe Criado participou moitísimo na expansión, digamos, da arqueoloxía galega na obra pública, non? É dicir que é moi propio dos anos 90, cas grandes infraestructuras, equipamentos, e xenerou un grupo a partir de aí, non? Efectivamente, que temos que ver que foi no ano 93 realmente... Hai un salto enorme. Claro, aí foi, bueno, é como as Olimpiadas do 92, pero en Galicia foron as autovías, non? Do 93, as autovías, o Xacobeo, e aí a administración Fraga, pois estivo, de feito, Felipe Criado, o seu equipo, o do equipo, montaron o segundo congreso da Asociación Europea de Arqueólogos en Compostela no ano 95. Claro. Que eso, a día de hoxe, foi unha perspectiva. De feito, recórdase como un dos mellores, porque era xente moi nova, bueno, era moi botados para diante. Entón, eu estou falando 2 anos despois daquelo, e aí era a primeira vez que se visibilizaba un pouco a arqueoloxía fora das aulas, ou fora dos arquivos, ou fora das excavacións de verao, non? E entón, claro, bueno, eu quedei estupefacto. E, bueno, li no periódico que o seu equipo iba a facer as guías arqueolóxicas das comarcas de Galicia, e unha delas era Lemos. E eu, ainda que non parece, son bastante tímido, non? E, de feito, se non chego a ir a falar con ele ao acabar a clase, a miña vida teria cambiado para sempre, non? Eu fui falar con ele, e dixenlle, mira, tal, saliu isto, eu son dali, igual podía aportar información ou algo. E dixo, sí, pasa polo laboratorio e falas con Carlos Sotero, que xa levamos 25 anos de amizade desde entón. E claro, o laboratorio estaba nos baixos do Monte da Condesa, e dixen, bueno, quedei, claro, pampo, non? E como se chamaba ese laboratorio? Como lle chamabades? Nos chamámoslle o Tana. Por qué? Porque estas cosas que pasan en Galicia, o que era a residencia universitaria de Monte da Condesa foi proxectado como hospital materno-infantil. E as catacumbas, os baixos, era o tanatorio e a sala de autopsias dos pobres pequenos que morrían. E estaba, cando entraron ali, e claro, era un espazo que non quería ir ninguén. A parte era moi metafórico a nivel arqueolóxico, nas catacumbas non había apenas iluminación, e estaba intacto a sala de autopsias cos lavabos, con todo, e entón nos desde aquela chamamos de Otana, non? E, bueno, pues, Otana pues, formou xa as xeracións de arqueólogos e arqueólogas de empresa, non? Pero a veces a mí me queda moi sorprendido como a veces hai unha persoa, non? É un momento determinado que acaba decidindo a túa vida, non? O que xenera certo impacto que acaba provocando un cambio na túa vida, non? Exactamente, eso, como te digo, non? Esa charla de Antonio de la Peña, que para mí foi reveladora, ou esa conversa con Felipe, pues, eu non sei que teria sido agora, porque eu realmente sempre quixen ser arqueólogo, non? Nunca tive a sensación de traballar. Pero se cadra teria sido de outra forma distinta, ver? Sí, claro, é que efectivamente, bueno, traballar no que che gusta xa che conforma como a tua personalidade e o teu maior ou menor grado de felicidade. Pero a verdade é que sí, que me teria modificado totalmente o meu percurso e a miña maneira de ver o propio país, non? E o propio entorno. A miña idea é cando che coñecín, digamos, despois da carreira, xa, é dicir... Sí, realmente falamos nos primeiros encontros do Barbanza, igual, 2007... Non sería Neixón antes? No, porque tú despois viñaches a raíz de eso a excavar con Soledad en 2008. Entón, vale, o sea que che din... Realmente, cando falei contigo foi nos primeiros encontros de Barbanza nun descanso, que foi moi simbólico, porque ainda vivía Fernando Acuña Castroviejo, que excavou ali. Certo, sí. De feito, Fernando Acuña aproveitou o descanso para ir andando, eu teño ese imaxe dil andando cara ao seu pasado, non? Sí. E tú saliste a ver se te podía explicar un pouco o sitio. Sí, porque me explicaron, porque deron unha charla sobre aras. Sí. Sobre lares viales. Sí. Sobre as lares, sí, algo lle quería preguntar. Sí. E aí foi cando empezamos a contactar, despois xa no verao seguinte foi a última campaña que fixemos nós, no Castro Pequeno de Neixón, que viñas ti a excavar tamén. Que a mí unha cousa, porque quero dicir, a mí sempre me interesou a arqueoloxía, pero unha cousa que me sorprendera era, aínda que eu non sabía definirlo moi ben, porque non coñecía a literatura académica ou non a coñecía demasiado, tiña impresión tan grande de que estaba desfacendo un tipo de arqueoloxía diferente.
en moitos aspectos a outras cousas que coñecía, que era, non daquela, ahora sei que tamén era algo xeracional, pero daquela non sabía que era xeracional, pero sí sabía que era distinto a moitas das cousas de arqueoloxía que eu lía daquela, porque me interesaba, e, por exemplo, eu notaballe como máis conexión co mundo, a nivel internacional, que había como unha angueira máis grande en que o que estaba desfacendo tiña conexión con cousas que estaban sucedendo noutros lugares e que se estaban investigando noutros lugares. Sí, aí houve dúas cousas importantes. De feito, tamén cheguei a ti, porque, bueno, eu sou un inoperante metodolóxico, sempre fun, non? Pero, bueno, tiña colegas que se estaban moi metidos tamén no mundo audiovisual e de internet e tal. Entón, a través dun colega, David, que traballa en animación en Madrid, descubrín os blogs, non? E montamos o segundo blog arqueolóxico no Estado español despois do proxecto de Djibouti, foi o de Arqueonation, que foi cando te conocía a ti en 2007. E a ti cheguei, casualmente, cando empecéis a meterme máis na rede, a través de Capítulo Cero. Acórdome perfectamente, puxeras un post sobre un paraguas estragado na Praza do Obradoiro. E dixen, hostia, este tío é bon, tío. Sí, claro, que está na blogosfera, fai case 20 anos. Sí, fai 20 anos. 19 anos, non? E entón, a raíz de aí, claro, tú estabas moi metido no tema, o Capítulo Cero era unha referencia, o tema da gastronomía, da historia cultural, e despois, desde entón, para mí, toda a innovación tecnolóxica que chegaba, o primeiro a quen lle vía aquelo era a ti. ¿No? Porque intentaba de alguna forma eso, intento moito eso. No, claro, efectivamente, pero de sempre. Bueno, vamos a chesme unha movida de inteligencia artificial, pero hai 15 anos, o primeiro que andaba con tablet, que vin unha tablet foi a ti, por exemplo, ou innovacións, este tipo de cousas. Entón, bueno, pues foi efectivamente nese 2007, e depois o que dis, a vontade de internacionalización, que é algo que a Escola de Felipe Criado sempre coidou moito, non? Claro, por exemplo, esas referencias ao comercio mediterráneo e tal, que eu casi era a primeira vez que as vía enunciadas desa maneira, que estabades vendo ali. Que temos que ver. Eu coñecía ese castro, é dicir, lera todo, quero dicir, lera todo o que había ese castro porque estaba na miña comarca pero de repente estaba descontando outro mundo, de alguma forma. É que, cando entramos, por exemplo, a primeira campaña de 2003 no Castro de Neixón, ainda topamos as cuadrículas Wheeler de Acuña, non? Que eso para min foi, bueno, isto xa sabes, que ten moito tamén de contacto coa terra, co propio pasado metaarqueolóxico, non? Pero claro, o asunto é que ali, por exemplo, no proxecto de Neixón, por aí pasaron arqueólogos etíopes, guatemaltecos, nicaragüenses, británicos, pasou Alfredo González Ruibal, no ano 2004, que xa foi, cando estaba estudando todo o tema do impacto mediterráneo en publicacións internacionais, nos daquela publicábamos no ámbito galaico-miñoto, se podías colocar en trabajo de prehistoria un compluto un artigo, xa era esa hostia. Mudou moito a industria científica e a carreira científica, non? E entón é certo que había un fenómeno de globalización. De feito, gracias a Alfredo, o proxecto de Neixón estivo no laboratorio audiovisual da Universidade de Stanford con Michael Sands, os grandes popes de arqueoloxía que se facía ali. Entón, eles sabían o que estaba facendo en Galicia, non? Como equipo noso, dentro dese laboratorio había moita internacionalización, non? E a ti como arqueólogo, desde o punto de vista do que un profesional vai aprendendo e xestiona e utiliza no futuro, de que che valeu Neixón? Bueno, en Neixón é unha experiencia realmente fundacional, é dicir... Antes de... Que subeches despois de Neixón que non sabías antes de chegar? Pois mira, eu antes estábamos totalmente a marxe da sociedade, é dicir, eu ata aquel entón traballei sobre todo en obra pública, parques eólicos, seguimentos da autostrada Santiago do Zón, parques eólicos. Entón era un mundo heteronormativo, cheo de machirulos, enseñeiros, arquitectos, cunhas presións de empresa enormes. Aí aprendí moito das miñas compañeiras, mulleres arqueólogas en obra, nos anos 2000, fins dos 90, Telita Marinera, eso hai que reivindicalo sempre, non? Pero estábamos, me acordo, excavando unha mámoa en San Cosme, no Porriño, ou, por exemplo, na autostrada pechábase a veciñanza. O sea, cando na Yugoslavia de Tito nos anos 60 era obligatorio que os colexios foran ver as obras da construcción e as excavacións arqueolóxicas, a arqueoloxía pública do socialismo real, e aquí, ainda nos anos 2000, e ainda hoxe, cláusulas de confidencialidade, os veciños, as veciñas non tiñan nada que facer ali. Acórdome unha familia que chegou, pero armada, ali a mamo a ver que estábamos facendo nas súas terras, tío. Estou falando do ano 97. Bueno, pois eu de todo ese traballo máis técnico, máis especializado dentro dun contexto de obra, de obras de interés estratégico para a comunidade, pero sin contar que a comunidade,
chego a un paraíso terreal, como tú conoces a tua terra, como é Neixón, e chego nun momento clave, porque aí houve algo moi traumático, é dicir, a Xunta sacaba peito porque fixeran un centro de interpretación arqueolóxico modélico, naquela altura era a época das aulas didácticas, pero que pasa, expropiaron a punta de Neixón a comunidade local, a comunidade de Cespón, que levaban 1000 anos, que levaban 1000 anos gestionando eses recursos mineiros, marisqueiros, piñeirais, etcétera. Entón, a xente non quería saber nada de arqueoloxía. Nos chegamos xa con unha certa sensibilidade de, bueno, queremos aquí incardinarnos no terreo, tardamos 4 ou 5 anos en revertir esa situación dramática e traumática. A xente non quería saber nada de arqueoloxía. Entón, aí empezamos a aprender que realmente costaba moito, era un esforzo inxente naquela altura, vivir ali, implicarnos coa asociación, facer miles e miles de horas aparte, abrir aquilo ao público, facer... A excavación era unha xornada de portas abertas. Dábamos voz a todos os asentes que viñan por ali, desde as mariscadoras, os contrabandistas, o que fose, non? Entón aí aprendín que o patrimonio era algo moitísimo máis complexo do que pensaba eu, non? Que estaba regulado con unhas normas, unhas metodoloxías, non? E que era algo moi conflictivo, non? Sobre todo, tamén me levou a intentar ler a paisaxe en clave contemporánea, é dicir, cheguei a unha conclusión rápida, que me interesaba máis a xente que vivía nos castros hoxe en día que a xente que vive nos castros hai 2000 anos. E a segunda lección é que, xa o temos comentado máis dunha vez, que a verdade é que me daban igual os resultados da nosa excavación. Interesaba máis o propio proceso de investigación, porque cada día pasaban moitísimas cousas. E aí tamén fomos bastante... Unha cousa que me sorprendía a min era, por exemplo, claro, Arqueoneixón era, e segue sendo un blog moi atípico, é dicir, porque hoxe en día, ainda que se manteñen redes sociais de moitas intervencións arqueolóxicas en Galicia, as redes sociais habitualmente non se separan ningún milímetro da propia actividade arqueolóxica no seu sentido máis estrito. É dicir, falanche da peza ou falanche de como fan esta excavación ou de como traballan en área ou que sexa unha tecnoloxía, pero claro, de repente en Neixón, non ao principio, pero o momento en que o teu blog empezou a contar as historias do Pazo do Lado, as historias da Guerra Civil, os furados dos zulos dos contrabandistas. É dicir, de repente a arqueoloxía se pasaba a convertir en algo que se incardinaba moitísimo máis ca sociedade que a cultura. Sí, bueno, visto o día de hoxe, a ver, era moi cutre a nivel formal, pero o gran valor de Arqueoneixón é que están consignadas 1000 entradas entre o ano 2007. Deixámoslo en xaneiro de 2013. E había humor. Sí, había tamén moito cinismo, moita retranca, pero 1000 entradas nunha lingua minorizada, como é o galego, que eso tamén hai que poñelo en valor. E depois, como ben dís, claro, abriuse tamén ao traballo en equipo. Eu recordo a última campaña que estiveches ti, que foi espectacular, eu recordo a Tincho, uruguayo. Tivo moita importancia tamén a experiencia de Neixón, no que se está a facer tamén en Sudamérica, porque a codirectora o primeiro ano foi Camila Gianotti, que agora é unha das grandes popes da arqueoloxía uruguaya, que traballa moito en arqueoloxía comunitaria lá. É dicir, tamén foi un campo de experimentación, o Gonzalo Pimentel no Chile. É dicir, bueno, agora un dase de conta de que era unha perspectiva moi transatlántica. Bueno, de feito, está operado de Vidres, marchaba xente a Bos Aires desde ali, non? Entón, pensando en perspectiva. E, bueno, pois eu recordo a Tincho, que fixo traballos moi pioneiros en antropoloxía visual aplicada, e Soledad Felloza tamén, que estivo ali, montado no chimpín ali, ca cámara daquelas analóxica, claro, grabando a señora María, que non entendía o que era unha cámara que lle estaban grabando, pero cousas, e ese arquivo témolo aí, e eso, bueno, eso vale ouro, tío, porque ese mundo lamentablemente xa desapareceu. Sí, pero a clave máis era que a arqueoloxía máis alá da propia arqueoloxía. Sí, de feito... É unha arqueoloxía que podía entender moita xente, que podía estar interesada no pasado, pero non tanto nas técnicas formais de cerámica, pero que a arqueoloxía como parte da vida. É que, digamos, porque sabes que no mundo da cultura en Galicia todo o mundo quere ser parte da cultura, pero despois casi nunca quere contribuir. Por exemplo, no mundo da gastronomía, na gastronomía, toda a gastronomía para reivindicarse, e dice, no, a gastronomía é parte da cultura galega, pero despois nunca os vas a ver facendo algo que teña que ver co resto da cultura, non? Pero de repente, ti, cando empezas a contar eso, e iso era algo como moi insólito, de repente a arqueoloxía era parte dun proceso, dunha actividade cultural, intelectual, vital, que iba moito máis alá do propio xacemento. Sí, aí sentamos tamén os alicerces dunha liña de traballo dos últimos anos que é a arqueopoética ou a arqueoloxía emocional.
Efectivamente, a ver, a fenomenoloxía da paisaxe, da percepción é unha escola anglosaxona xa os anos 80, 90. Sí, pero non era o mesmo. Pero isto, claro, isto estaba moitísimo máis enraizado no territorio. Joder, me acordo de eso, de ir nos barcos dos marisqueiros, dos que tiñan as bateas en Cespón. Claro, Cespón é un sitio 2.000 personas, moitísima industria, e é un sitio realmente especial con unha identidade moi marcada, non? Entón, bueno, foi o campo de experimentación de cousas que despois tiveron a súa versión 2.0, 3.0, como despois foi o proxecto da Lanzada ou despois o proxecto do Castro de San Lorenzo, non? Que veu despois. E unha vez que fixestes Neixón, é dicir, claro, despois, por exemplo, na Lanzada tamén se aplicaches tamén parte deso, porque eso despois aí tamén correlacionaches. Sí, bueno, a verdade é que fomos bastante cos tempos, porque na Lanzada xa foi na 2010, 2011, tamén teñamos un blog bastante interactivo que nos causou algúns problemas, porque iso estaba dentro dun proxecto Pousadas do Salnés, tamén financiado pola Diputación de Pontevedra, un proxecto tamén político, como a todos, ¿no? Depois tamén do patrimonio, bueno, aí sí que foi bastante máis conflictivo, porque é un sitio conflictivo, está nun istmo que está disputado entre comunidades, bueno, é tamén un sitio realmente espectacular. Entón, daquela falábase moito da multivocalidade, ¿no? De respetar a todas as voces. Claro, despois destes tempos últimos xa apelase a volta á autoridade científica, porque o fascismo, o revisionismo, Iker Jiménez, todas estas historias apelan a que todas as voces valen, non? Pero daquela levábase moito iso, non? Do respeto da outredade, non? Entón, bueno, aí dimos tamén un paso de calidade, tamén a nivel metodolóxico, e é certo que tivo bastante máis impacto tamén a nivel español, porque daquela a arqueoloxía pública é cando empeza a formalizar o seu corpus teórico en España, non? Aí, de feito, as edicións de Jaime Mansa, non? Na súa editorial, eses volumes fundacionais son desa época, non? E é cando surden, por exemplo, os congresos de socialización do patrimonio no mundo rural, os famosos SOPA. Sí, o SOPA. E aí decatámonos de que, porque nos chamaban de moitísimos congresos, a nós e a máis xente. Entón, fomos inspiradores, o sea, Galicia exportou a arqueoloxía pública e a arqueoloxía en comunidade. Bueno, eso, quero dicir, é certo e se pode ver, e incluso determinados formatos, como algo tan básico hoxe en día case como as referencias, é dicir, que era algo como moi hoxe en día parece algo como moi lógico, pero hai anos non o era, é dicir, cando empezamos a facelas había xente que lle parecía como faltarlle o respeto á ciencia, non? Banalizar a ciencia e ainda hai xente que pensa, pero ese día é un formato moi normal. Por que pensas que Galicia de alguna forma foi simplemente unha cousa de que aquí había uns tolos que andaban con isto, ou realmente había un contexto que axudaba a isto? Bueno, creo que ten que ver tamén con un pouco... Aparte de que somos máis guapos, quero dicir. Sí, bueno, somos un país atlántico tamén, eu creo que tú tamén escribiches algo sobre iso bastantes veces, de que non nos arredamos nunca do mundo da aldea, nin do mundo do... Creo que dixeches ti moi ben, dice, esta xeración de arqueólogos e arqueólogas están buscando o mundo dos seus avós, non? E efectivamente, eu decateime porque aí é cando surde todo o tema da memoria histórica en Galicia, realmente. E é certo, o sea, decir, fomos os netos, as netas, digamos, que estábamos buscando ese mundo que xa prácticamente, sobre todo na orla litoral, máis industrializada, xa desaparecer antes, pero que unas miñas idas a esa zona azul da provincia de Lugo, que eso me marcou tamén moi de pequeno. O contraste, eu vivía en Pontevedra, no meu colexo, na clase ninguén falaba galego. O profesor de gimnasia, Benigno, que é un activista cultural ainda hoxe en día, e depois, a fin de semana, marchaba a Cireixa, que eran 2 horas e media en coche, e era entrar noutro mundo, tío. Noutro mundo totalmente diferente, non? E por eso tamén me fixen arqueólogo, porque estaba enamorado do mundo que me contaba o meu iaio, o meu avó, o mundo da guerra, o sea, os meus avós fixeron unha guerra, non? Cousas así, non? E era un pouco buscar eses actos comunitarios que se perderan, non? Eu creo que ten bastante que ver, non? Que o mellor os nosos pais non estaban ainda preparados para buscarlos. Claro, porque estaban saindo deles. A xeración dos nosos pais é unha xeración de renuncias, claramente, porque pensaban no mellor por seus fillos dentro das coordenadas da transición democrática do tardofranquismo. Renunciar ao idioma moitas veces. Hai un escritor escocés que escribiu unha novela a finais dos 90 fantástica, que se chama Our Fathers, os nosos pais, e fala da paz e da derrota. Sí, claro. Que buscaban a paz e a derrota. Claro. De feito, cando nos fixemos agora maiores, tivemos que reeducar os nosos pais en valores nos cales foron
eles socializados, pero que xa perderan. Por exemplo, cando foi o apagón este último, coincidiume na aldea, na casa que a miña mai, e a miña me chegou nerviosa, eu non me enterara, eu estaba ali e tal, no, apagón, non sei que, pero mamá, tú eres a única que viviu sen luz eléctrica 20 anos da tua vida, tiñas que ser a máis tranquila de todo, temos a bilbaína, temos leña, temos sabes, entón, pois é unha metáfora un pouco de houbo que reeducar, e eles mesmos que non lle daban valor a isto, o meu avó dicía, bueno, se foras aí a plantar patacas en vez de escaravellar aí na terra que non faz nada e tal, os meus pais tamén acabaron valorando o mundo do que viñan e o que renunciaron na migración, sobre todo. Claro. Eu penso que tamén hai unha historia que bueno, sempre se nos vende a Galicia como moi individualista, pero ao mesmo tempo é forzosamente moi comunitaria. Cando ti vas a outro país atlántico, daste conta de que dicite que non hai camiños, non? Entonces, aquí hai camiños porque hai moitas propiedades, pero eso te obriga a desenvolver formas de comunidade que o mellor non había. Entón, fai que se cadra ou teñamos máis presente o pasado, ou queiramos telo máis presente, e que necesitemos negociar máis ese pasado, o mellor que outra xente. Efectivamente, bueno... Entonces, o negociar significa desenvolver formas de comunicación, de encontro alrededor dese pasado, e inconscientemente estamos repetindo. Antes comentaba que a novela do Odoíno, que este texto que aparece no tomo de Celanova no século X, que se considera, Gómez Baixeiros considera a primeira novela galega, e a verdade que é como moi sorprendente, é escrito no século X, é unha novela sobre propiedade, sobre pasado, sobre como chega a ti unha propiedade, sobre como se dan as loitas alrededor desa propiedade e como ti vas a alegar o futuro. A primeira novela galega vai sobre unha leira. Vai sobre as loitas dunha leira. Entonces, supoño que esa tensión que temos sempre coa relación co territorio, coa propiedade do territorio, coa propiedade comunal, propiedade individual, acabou trasladándose a formas da posmodernidade de transaccional con el. Porque é curioso eso, que Galicia se son a potencia na arqueoloxía comunitaria, pero tamén o fenómeno da memoria histórica surdiu no noroeste, no Bierzo, bueno, que tamén neste contexto, non? É dicir, digamos, o que vemos de memoria histórica hoxe en día en España en gran medida está inspirado de... Claro, a RMH, a grande institución, fundase no ano 2000 en Ponferrada, non? Que ainda sigue estando a sede ali, as primeiras exhumacións de carácter científico, é dicir, é curioso, e agora todo o boom neofolk, digamos, de valoración, joder, eu cando era pequeno, no colexio fuxan os ventos e a xente se escarallaba, non? Nun contexto urbano non era unha referencia, non? Pero, hostia, vemos como ahora as novas xeracións tamén están exportando unha maneira de estar na Península Ibérica, non? Que bebe un pouco disso. Entón, algo, non sei se algo telúrico, tónico, ou... Eu son un pouco materialista con eso. Eu creo que ten que ver moito con este tipo de estructuras sociales. E co feito de que é moi diferente un mundo no que todos somos propietarios un mundo no que non é. Exactamente. No que hai grandes propietarios e xente que non é propietaria. Creo que eso organiza moito a forma na que aprendemos a relacionarnos. Sí, de feito eso... Para ben e para mal. Que, efectivamente, grande parte da actividade arqueolóxica a día de hoxe é solicitada por comunidades de montes, por pequenos propietarios, que reactivan ese registro arqueolóxico que teñen aí para as súas propias loitas internas, para o seu sentido de pertenza, non? Para negociar. Como chegaches a San Lourenzo? É dicir, é unha pregunta que pode parecer parva, porque obviamente chegaches a San Lourenzo, ao Castro de San Lourenzo, porque é o castro da tua parroquia, etc. Pero realmente tardaches en chegar a él. E como decidiches meterte nel? E porque eso sempre ten unha dosis de risco tamén facer un proxecto na tua propia parroquia, non? Porque podes, se sale mal, que imas a tua propia parroquia, non? Sí, bueno, eu aí sí que falo desde un tema bastante persoal. Primeiro é estar na migración, é dicir, eu abandonei Galicia no 2013 para ir ao País Vasco, ao Universidade do País Vasco, que estiven ali durante 4 anos, e na distancia as cousas... marchei bastante queimado de aquí. Despois volvín con moita gana, pero naquele momento certo que parecía que vivíamos no peor dos países posibles, despois daste conta de que non é así. Marchei con moita ilusión aí para o País Vasco, entón deu unha perspectiva tamén distante, pero eu creo que a clave foi a morte do meu pai. O meu pai faleceu en 2014, levaba eu escasos meses en Vitoria-Gasteiz, e iso mudou todo. É dicir, eu xa tiña esa idea na cabeza, para que vexas, había outro Castro candidato. Ti xa tiñas esa idea, por exemplo, desde a carreira? O de excavar o Castro da tua parroquia? Eu fixen arqueólogo para excavar o Castro da miña aldea, para escribir o libro de Memorias dun Castro galego. Entón, eu xa podo... Plantei algún árbore, non teño fillos, libros teño escrito, pero ese libro xa esa etnografía impresionista, que parece que se chama así en etnografía, entón xa podo morrer tranquilo. Pero eu fixen arqueólogo para excavar o
desvelar o misterio daquela tarde do ano 87 cando fun como pai ali e vin queimado o castro, as murallas, todo, os restos da capela do San Lorenzo. Pero claro, habería que buscar a oportunidade concreta. Entón, realmente, de maneira egoísta ou existencial, eu creo que fai 10 anos, isto foi en 2016, montei todo iso para estar cerca da miña mãe. Algo tan primitivo, no? Entre aspas, digo, tan orgánico como iso, no? Precisamente para pasar tempo ca miña mãe, porque eu creo que era un período tamén de duelo e tal, e como unha homenaxe tamén ao meu pai nese sentido, no? E despois, claro, deronse unha serie de circunstancias. Había outro castro que, curiosamente en Vilachá, que é unha parroquia ribeira da Pobra Brollón, na que despois traballamos nos conventos, pero había un castro que tiña, xa solo o nome justificaba todo, porque era o Castrelao, no? Entón eu xa tiña na cabeza O Castrelao. o Castelao. Se acabou. Vale, perdona. Bueno, esto queda guai tamén. Podemos seguir fora, Sí. estamos fora. Tengo aquí despois o... Sí, 10 minutos no, temos. Sí, pero ou en 5 acabamos, más o menos. Se queres, xa te digo, vou a Santiago. No, hombre, no. Sí, está guai, estaba quedando de Pero puta esto madre. queda guai tamén, Sí. a entradilla. Esto sigue grabando, ahora seguimos allá afuera. Vale, gracias. Estamos saindo para fora. Perdón, pensábamos que ainda estaban arriba. Ai, pois perdón, que ti debes estar cortándote aí. Aquela da ali mellor. Pois estamos saindo para fora, sabes? Isto vai así Sí, editado. aquí a raseira do sol. Estou poñendo unha musiquiña mentre estamos indo. Vale. Para que se note, pero ahora estamos aquí o sol de Lalín, o famoso sol de Lalín, para rematar esta conversa aquí na rúa, por fora do edificio multiusos, onde se celebrou o Congreso Arqueolóxico de Lalín. Estábamos falando, Xurxo, do Castrelao. Sí. Onde queda o Castrelao? O Castelao que é precisamente un castro liminal entre as parroquias de Rozavales, que é de Monforte de Lemos, e a parroquia de Vilachá en la Pobra do Brollón. Probablemente é un castro mineiro e tal, está aí bastante alto, pero xa só o nome de Castelao nos permitía xa xogar, eu xa tiña na cabeza. Un logo. De feito, fui no Eu ver... xa estaba vendo un logo aí. Sí, porque eu tiña o meu pai que tallaba madeira, tiña a famosa caricatura de Bagaría de Castelao, no? Sabes, que pingando o corazón e tal. E, bueno, eu xa tiña todo aí na miña cabeza. Ata fun ver ali o castro e tal, e xe, pero que carallo fago, tío, o sea... tendo o castro da miña aldea, no? E recordo que convidaronme a dar o pregón na feira Guímara, unha feira medieval que se fai ali na miña terra. Iso foi no 2015. O día seguinte de resaquísima subín ao castro de San Lorenzo porque había moitísimo tempo que non iba, pensei que iba a estar bastante peor. Bueno, agatuñei, cheguei arriba a croa e vin que estaba todo cheo dunha carballeira preciosa, que se veía ainda as estruturas e todo, e aí dixen, bueno, aquí temos que ir. E depois outra cousa, parece que a historia non vale para nada, non? Pero estudar a emigración, o nacionalismo, por exemplo, durante a carreira, porque fixo moitas asignaturas de historia contemporánea, Sí. sempre me interesou. E notas eche moitísimo. No, é verdad. Entón, nese sentido, deu esa circunstancia de que un curmá da miña mãe, emigrante a Venezuela, millonario, banqueiro, pues retornou a Cireixa, e eu aprendín como funciona a psique dun indiano. Un indiano da nosa época, non da época da República ou tal, bueno, cos seus cambios. E entón, este home, que era un patriota cereixano, o seu mundo era a súa aldea natal da que tivo que marchar moi noviño, pois dixen, bueno, esta é unha oportunidade, non? Vamos a presentarlle aquí o proxecto. E ela cedeu porque non tíamos apoio de ningures. Os apoios chegan despois, xa cando as cousas van ben, xa sabes, non? Entón, bueno, deron esas circunstancias e en 2016 pois, comezou o proxecto de San Lorenzo, que levamos xa unha década. Foi San Lorenzo que che levou a investigar, digamos, a guerra civil, a guerrilla? Pois foi Neixón, realmente, porque... Foi Neixón porque coincidiu, eso, Alfredo González Rubal tivo moitísima influencia en nós, e ele organizou o primeiro dossier de arqueoloxía da guerra civil na revista Complutum, que é unha referencia xa historiográfica, e a min pediume, porque eu sempre tive en Sangueira polo estudio da guerrilla, non? Por unha historia tamén
que da miña aldea, de Repil, unha casa que foi asaltada pola Garda Civil, houve un combate, eso estaba moi metido no imaginario da miña familia. Iso contábase na tua familia, contábase esa historia? Sí, en voz baixa, o día de matanza, baixando a voz, bueno, houve moita xente que foi á prisión, á cadea, por eses acontecementos. Entón, Alfredo pediume un artigo, ¿no?, que titulei como El paisaje ausente. E aí estábamos excavando Neixón. En Neixón comezamos co tema da arqueoloxía contemporánea precisamente no ano 2007, estudando a minería do wolframio, que xa sabes que foi moi importante ali no Barbanza, e no 2008, sobre todo, que abrimos o abano e levei investigadores como Pedro Fermín, Outincho, Pedro Fermín empezou a estudiar os campos de concentración da Ría de Arousa. Entón, en Rianxo, en fronte á punta de Neixón, daquela, unha constructora quixo facer unhas vivendas de luxo e destruiu o que quedaba do campo de concentración. E, como che dixen antes, revertimos aquela situación traumática da comunidade, entón comezaron a abrir os fallados, os desváns, encontramos desde o Estatuto de Autonomía do 36, leis de reforma agraria, e fotos dos gardas do campo de concentración no Chalé Baltar, bueno, auténticas xollas, no, de facendo público un pasado. É certo que fora o ano da memoria no 2006, cando gobernaba o bipartito, que eso tamén influiu. Eso realmente empezou aí. E depois, sí, bueno, xa con esa bagaxe xa chegamos a San Lourenzo, pero bueno, levamos a facendo excavacións en frentes de guerra desde o ano 2011, 2012. Sí, é verdade. Ti estiveras no campo de concentración en Castuera tamén. Pero bueno, realmente foi en Neixón o laboratorio. De feito, se vemos o bloque de Neixón, Memoria Histórica ten moitísimas entradas. Sí. Pero eso é 2007, 2008. Claro, despois o que pasa, eu recordo, por exemplo, a excavación de Repil, como algo, claro, moi emocionante, porque tamén foi o contraste entre o que che contaba a memoria e o que tiñas a memoria e de repente a materialidade de algo. Sí, eso foi fantástico. Fixemos unha primeira campaña, efectivamente, unha semana, para facer público aquilo, ¿no? Tampouco tiña maior pretensión. Pero, despois no ano 2017, declarouse un grande incendio nesa zona, hubo que evacuar as parroquias de Chavaga e de Cireixa. Os brigadistas, os rapaces, loitaron para preservar as ruínas desa casa. Aí non vivía ninguén, había que evacuar xente, o sea, había outras prioridades. Era unha ruína que todo o mundo sabía o que acontecera ali, pero dices tú, isto non importa a ninguén. Joder, entón foi emocionante chegar ali e ver o cerco Mouro como preservaron a ruína, porque a raíz da nosa intervención do ano anterior, eles vían que era algo importante para a comunidade, ¿no? E iso foi alucinante, porque aparte do incendio que permitiu recuperar a topografía de 1949, e foi unha excavación perfecta. Prospección xeofísica de detector de metales, bueno, reconstruímos a fuxida do guerrilleiro por onde dicían os paisanos que fuxira, bueno, coincidía todo perfectamente, bueno, os tiros de graza, todo, antropoloxía, historia oral, todo coincidía perfectamente, ¿no? E si foi unha experiencia realmente, foi a primeira excavación no Estado español dun escenario da guerrilla, e aí surdiron... Foi a primeira excavación? Sí, de todo o Estado. De feito, inspirou outros proxectos, como por exemplo de Cambedo da Raya, en Portugal, o proxecto da Cidade da Selva, porque Carlos Tejerizo, que é o líder, digamos, dese proxecto, estivo na excavación de Repil comigo, despois coincidimos. Bueno, as grandes cousas de Galicia fanse en América, ¿no? Coincidimos en Binghamton, en Nova York, de estancia, con Randy Magai, que é un dos grandes arqueólogos marxistas do mundo, e ali Rui Gómez, que un portugués, diseñou o proxecto de Cambedo da Raya, e aí Teje diseñou o proxecto de Cidade da Selva, claro, en febreiro de 2017. Pois fíxate, o mellor pasou con Teje algo parecido que a ti te pasou con Felipe Criado, ou de alguma forma, é dicir, unhas persoas van levando as outras. Exactamente. E de feito, estes proxectos galegos, novamente, inspiraron o proxecto Acampados da Universidade de Granada, o proxecto da Universidade de León, proxectos sobre arqueoloxía da guerrilla que se están desenvolvendo agora en todo o Estado, pero realmente a cerna foi en Galicia. Do mesmo xeito que no ano 42, a primeira organización armada da guerrilla antifranquista foi a Federación de Guerrillas León Galicia, que se fundou nos Montes de Ferradillo, no Bierzo. Entón, efectivamente, hai como un círculo que se pecha, ¿no? Que é interesante, ¿no? Sí, seguimos un montón, ti horas que facer, levamos 37 minutos, a verdade que poderíamos seguir dúas ou tres conferencias, entonces eu que che digo que outro día continuamos. Vale, sí, perfecto. Falamos... Ahora teño unha Barferencias, que ti fuches o fundador das Barferencias, e que me preguntaron outro día, e dixo, pero si este señor que se acaba de levantar o baño é o que acuñou o termo e o formato que non falamos da Torre dos Mouros, en Carnota, que falar. Porque aí
tivo máis protagonismo Sí, sí. Antón Malde, que era o director, ti fuches a Alma Mater, eu fun aí un pouco de reforzo, pero tamén foi un proxecto... Sí, porque, digamos, aí foi, digamos, un turning aí foi, point, Sí, porque aí tamén se aplicaron outras cousas, é dicir, xa que en arqueoloxía, quero dicir, estábamos bastante limitados, pero se aplicou moito en experimentar con formatos de comunicación. Aí aprendimos un mogollón de todo iso. Pero iso, convidoche que fagamos outra conversa outro día e continuamos, porque un placer sempre estar contigo, macho. Vale, pois igualmente, un placer para min, e nada, faremos outro episodio, como vos digo, e poderemos seguir con Sursolla. Gracias, Manu.